Boas tardes, amigos e amigas de Mariña e Patrimonio. Iniciamos a última actividade divulgativa deste ano, in extremis. E esta vez vamos a centrar no patrimonio natural. Casi sempre falamos de arqueoloxía ou de patrimonio histórico ou cultural, pero o patrimonio natural tamén forma parte do noso patrimonio. Esta vez vamos centrar no patrimonio xeolóxico da nosa comarca. E para falarnos del, creemos que ninguén mellor que o noso convidado de hoxe, que é Francisco Canosa. Francisco Canosa é licenciado en Xeoloxía pola Universidade de Salamanca e doutor pola Universidade de Oviedo. É membro da Asociación Española para a Enseñanza de las Ciencias de la Tierra, da Sociedade Geológica de España e da Comisión do Patrimonio Xeolóxico do Instituto Geológico e Minero de España. Exerce docencia nos centros de formación e recursos da Consellería de Educación, da Xunta, e é autor de diferentes publicacións no eido da divulgación da xeoloxía de Galicia. Pero, quizáis todos o coñecemos máis de velo por aí en algún cantil do noso litoral rodeado de xente que está atentísima ás súas explicacións. Fran Canosa ten 20 anos de experiencia como guía en saídas xeolóxicas e docencia de xeoloxía tanto nos niveis de ensino primario, secundario, como en niveles universitarios. É, ademais, creador e coordinador das xeorrutas nos concellos de Burela, Ribadeo e Ovicedo, nesta zona, porque en outras tamén fai as mesmas xeorrutas. Destacar tamén a súa faceta como director científico do proxecto Xeoparque do Cabo Ortegal, que integra 7 concellos desa comarca e que todos esperamos que vai a ser recoñecido próximamente co selo internacional da UNESCO. Así que vou vos deixar con Fran, sen antes recordarvos que ao final do acto, ao final da presentación de Fran, iremos pasando aqueles comentarios ou preguntas que queirades plantexarlle a través de Facebook. E recordarvos tamén que a videoconferencia queda aberta, queda para que poida ser vista nos próximos días aquelas persoas que non puderon seguila hoxe en directo. Así que, moitas gracias pola vosa presencia e deixo-vos con Fran Canosa. Moitas gracias, Toño, gracias pola presentación e gracias á Asociación Mariña Patrimonio pois por convidarme a estar hoxe aquí nesta presentación virtual de un pouco que a xeoloxía dun lugar tan variado como é a zona da Mariña Lucense, non? Bueno, vai ser, lóxicamente, unha presentación sinxela, un pouco na dinámica que normalmente fago este tipo de presentacións para que, bueno, todas as persoas, independentemente do seu nivel de xeoloxía, pois, de alguna maneira, pois, saiban un pouquiño máis sobre o patrimonio xeolóxico deste lugar. Bueno, pois ese é o título que escollí en este caso, a Mariña un escaparate xeolóxico, porque, bueno, a verdade, a Mariña, ao longo dos seus kilómetros de costa e tamén cara ao interior, pois é verdadeiramente un conxunto de materiais, como veremos agora, moi variado dunhas zonas a outras e, lóxicamente, pois eso é moi recoñecido na comunidade científica, non? Bueno, entón, por decirlo, por pensar de alguna maneira, indicar que, bueno, a historia xeolóxica da Mariña, como digo aí, comeza fai uns 580 millóns de anos. Home, falar de millóns de anos en xeoloxía, que é algo que utilizamos con frecuencia os xeólogos, pois parece de primeiras moito tempo, non? Pero en realidade 500 millóns de anos non é tanto se o comparamos ca vida xeolóxica do noso planeta, que son 4.600 millóns de anos. Si puidésemos facer unha comparativa deses 4.600 millóns de anos, a duración dun ano da nosa vida, que iso sí sabemos o que dura no tempo, pois a historia xeolóxica da Mariña comezaría o día 8 de decembro. O sea, que consumimos prácticamente un ano inteiro nos días casi o rematar o ano e cando aparecería o que serían os materiais da Mariña e o seu conxunto. Bueno, pero vamos a verlo un pouquiño de forma xeral, máis global, para despois ir xa centrándonos un pouquiño
no que sería a xeoloxía de algúns lugares dentro da Mariña Lucense. Aquí vou abosarvos unha pequena animación de como foron, en teoría, evolucionando as masas continentais do noso planeta nos últimos 600 millóns de anos, que máis ou menos coincidiría co inicio da formación da Mariña Lucense, non? Entón, vamos a dar de aí. Bueno, estos son, lóxicamente, unhas recreacións aproximadas de como sería a evolución das masas continentais a partir de moitos datos obtidos en moitos continentes ao longo do noso planeta. Non quere dicir que exactamente fose así, pero sí que axustaríase bastante ao que pensamos os xeólogos que se produciu nese tempo, non? Más ou menos aí xa empezamos a adiviñar as actuais masas continentais. Tamén temos que ter claro que para que se movan estas pezas dese gran puzzle que constitúe a superficie do noso planeta ten que haber unha actividade no noso planeta, non? Si sobre ese mapa mundi que presento aquí representamos os principais volcáns, esa sería a súa distribución xeográfica. Se representamos nese mesmo mapa os principais tremores de terra, esa sería a súa posición. E se poñemos as grandes cordilleras montañosas máis recentes, atoparían eses outros lugares. Que vemos, polo tanto? Pois que toda a superficie do noso planeta podemos dicir que está atravesada por liñas imaginarias que son os límites desas pezas que dicía agora, que son as placas tectónicas e que a maior parte de vos supoño que coñece. E aí sería pois, os nomes que nos ensinaron na escola, non? E que todos coñecemos e, a súa vez, tamén aí tedes indicado un pouco o movimento que se producen entre elas. Lóxicamente, os xeólogos vimos que o contacto entre estas placas non era sempre igual. Había, sobre todo, diferenciábamos tres grandes tipos de bordes. Teríamos zonas, a ver se atino co rato, como este que vedes na parte inferior á dereita do todo, lo teño aí o rato colocado, está pequeniño, pero máis ou menos o que se ve, ese serían o que chamamos as zonas de dorsal, onde se produce un movimento diverxente das placas e, polo tanto, é unha creación dunha codia terrestre, non? Outros lugares, nos desplazamos agora ao extremo esquerdo do todo, a ver se vai aparecendo aí, teríamos na zona do continente, en este caso representado sudamericano, pois unha zona o contrario, unha zona onde hai unha codia que se afunde sobre outra, unha zona de subducción e un borde destructivo e, polo tanto, aí se está, perdendo codia terrestre. Lóxicamente, isto é un equilibrio, non? Entre as zonas onde se crea e as zonas onde se destrue. Polo tanto, ao final, a superficie sempre vai ser a mesma, pero hai unha dinámica entre uns puntos con respecto aos outros. Lóxicamente, outros puntos onde o contacto entre as placas non é nin de destrucción nin de creación, simplemente un contacto mecánico por fallas transformantes, que sería o exemplo que tedes xusto aí, donde habería unha situación de simplemente unha fricción. Bueno, pois isto posibilitou que os xeólogos que naquel momento estudaban o noso planeta estableceran esa teoría, a teoría da tectónica de placas, que é a que empregamos na actualidade para explicar a dinámica do noso planeta. Vamos a ver agora tamén un pouco en movimento eses tres tipos de bordes que acabo de describir. Entonces, vamos a irnos esta parte de aquí. Vamos a ver. Perdona que vaya con un poquinho de retardo, pero ando facendo dende outro ordenador e entonces a veces tardo un poquinho máis. Bueno, aquí teríamos, se ve máis ou menos, porque hai un poquinho de retardo, dado que son animacións, pero bueno, en principio aquí onde teríamos o que estuvo a sinalar sería esa zona de dorsal, donde esa codia lentamente se vai movendo hacia unha zona de subducción, donde se vai a destruir esa codia
e parte dela se pode fundir, como se ve nesta parte que estou indicando, e xenerar un vulcanismo en superficie. Ben, pero claro, ahora nos falta, sin dúbida, o máis importante, que é entender como se moven esas masas inmensas de terreo que son as placas tectónicas. E para iso vos vamos botar man de un símil que creo que é moi entendible para a maior parte das persoas que están escoitando. E é o que temos aquí na parte da dereita. Isto é unha asemella o que sería unha pota con auga no lume que estamos quentando. Na parte inferior, a auga, ao estar máis próxima ao foco de calor, quéntase e, como é máis lixeira, ascende. Na parte superior, como está máis lonxe do foco de calor, enfríase, aumenta en densidade e afúndese. Entón, se crean unhas celdas convectivas, que sería o que se representa nesa animación da parte da esquerda. Por lo tanto, a convección é o mecanismo de movimento que ten lugar no interior do planeta, que é o que axuda ao movimento desas masas tan inmensas que son as placas tectónicas. Pero isto que era un modelo clásico e que nos ensinaban a todos os xeólogos, pois fai poucas décadas, que se veu que isto non é exactamente así, sino que ese modelo clásico de celdas convectivas se parecería máis a isto que estades vendo en pantalla, non? Esa animación onde vemos especie como de burbullas que ascenden de unha forma moito máis irregular e, polo tanto, non habería ese modelo tan perfecto como se pensaba inicialmente. Traducido algo que podamos a maior parte de nos poder observar en algo que teñamos a mellor na casa ou en algún lugar que coñezamos, bueno, pois teríamos unhas lámparas de lava, este mecanismo de funcionamento co que utilizarían estes aparellos, pois sería moi parecido a como estimamos actualmente que funcionaría o manto terrestre onde se produce ese movimento convectivo, pero dun xeito máis complexo do que pensábamos os xeólogos en inicio. Ben, esa para rematar esta introdución un pouco para entender despois cousas que explicarei sobre a xeoloxía da Mariña, os xeólogos vimos que ao longo da historia do planeta había acontecementos que se repetían no tempo. E iso posibilitou establecer un ciclo, o chamado ciclo de Wilson, que é o que vamos a ver agora nesta animación. A ver se máis ou menos se ve ben, porque as anteriores se ven un poquinho lentas, pero bueno. Inicialmente se produce un abombamento, como vedes aí na animación, da codia terrestre e en superficie se produce un afundimento que chamamos unha zona de rift, como rift africano. Cos paso dos millóns de anos, ese rift vaise abrindo e se vai creando unha zona de dorsal e, en consecuencia, se forma unha codia oceánica. Como vedes, unha única masa continental en orixe comeza a separarse en dúas que se van ir aloxando co paso do tempo. Pero, lóxicamente, isto non vai ser para sempre, sino que nun momento dado, nunha das marxes, en este caso na que vedes á esquerda, se vai producir unha zona de subducción. Entón, ese antigo océano que estaba inicialmente en expansión comeza a chegarse e esas masas continentais, pois, lóxicamente, se van aproximando entre elas. Eso vai dar lugar a que nun futuro próximo se vai producir unha gran colisión por abducción que produce a formación de unha cordillera de montañas que, lóxicamente, co tempo se irá desgastando, como é o caso do Himalaya, e despois dará comezo a un novo ciclo de Wilson. Ben, bueno, pois xa postos un pouquiño entón en antecedentes, agora vamos a ver un pouquiño como foi evolucionando o que sería a xeoloxía da Mariña. Lembrade que dicía que comezaba alrededor dos 580 millóns de anos. Nesta imaxe que estades agora a ver, en branco, esas liñas brancas, serían o que a simboloxía para representar unha zona de dorsal, unha creación de codia oceánica. Isto que vedes en unha cor así marrón claro serían, pois, distintos continentes. Aquí todavía non existe a Mariña, ni, lóxicamente, o resto de Galicia. Nesta outra, a ver se vai aparecendo, aí. En simboloxía negra con estes picos, isto sería unha zona de subducción, o que comentaba antes, unha zona onde esa codia se vai destruindo e se vai afundindo. De acordo?
E aquí, por exemplo, o que vemos é un conxunto de illas volcánicas, como, por exemplo, podería ser Xapón. E agora non perdades de vista esa estrela amarela que aparece na parte inferior da imaxe, que sería a posición, a paleoposición xeográfica que terían as rochas da Mariña e da maior parte de Galicia, formando parte de un arco de illas volcánico que se vai ir movendo lentamente cara ao norte ata aproximarse a este supercontinente que se está a formar aínda, que sería Laurasia. E xusto pola parte inferior vai aparecendo outro supercontinente, que que estou a sinalar, que sería Gondwana. Entón, en consecuencia, como eses dous supercontinentes, Laurasia e Gondwana, comezan a chegarse, o conxunto de illas que hai no medio e ese océano comeza a pecharse, como vos explicaba naquel ciclo de Wilson. En consecuencia, ese gran choque entre continentes vai empezar a formar montañas, vanse a empezar a elevar e vaise a desenvolver aquí unha das maiores cordilleiras montañosas que sabemos que existiu na historia do noso planeta e que tivemos aquí en Galicia, porque, como vedes na estrela, estábamos no medio desa cordilleira. Pero, lóxicamente, o tempo non se para, aquí se vai a seguir producindo un novo ciclo, outro ciclo de Wilson, e esa simboloxía que tedes a carón da nosa posición é unha zona de rift, que sería o punto de inicio dun novo ciclo. En este caso, ese rift será o que nun futuro próximo, xeolóxicamente hablando, dará lugar ao mar Cantábrico. Por lo tanto, podemos dicir que máis ou menos o mar Cantábrico casi ten unha orixe un pouquiño previa ao que sería o gran océano Atlántico. Un océano Atlántico que aquí nesta imaxe, xa vedes onde estou a sinalar, xa empeza a observarse esa apertura entre o que sería o continente norteamericano, ou máis ou menos onde teño ahora mesmo o marcador do rato, sería a posición de Terranova. É dicir, fai 200 millóns de anos estábamos, ou un poquinho antes incluso, estábamos pegados a Terranova e ese océano Atlántico, ao irse abrindo, pois, lóxicamente, foi separando desa parte do planeta e o seguimos facendo na actualidade a escala duns poucos milímetros anuais. Seguise producindo máis evolución sobre estas masas continentais. Aí vedes xa representada como tal o que sería a placa ibérica, que sería pois na que estaríamos nos integrados e que estaría, en teoría, separada do resto do continente europeo. Unha evolución no tempo que continúa. A placa ibérica foi viaxando en solitario durante uns poucos millóns de anos. Aí vedes xa en unha simboloxía branca o que sería a dorsal medioatlántica, esa que todavía se conserva na actualidade e que ten gran actividade. Pois esa placa ibérica, como dicía, sigue viaxando en solitario hasta que nun momento dado vai a colisionar contra o resto do continente europeo para dar lugar aos nosos Pirineos e poucos millóns de anos despois, pois a súa continuación para lóxicamente, dar lugar á formación dos Alpes e que en Galicia pois tivo unha repercusión importante porque é o que axudou a que teñamos o relevo actual que estamos a ollar na nosa paisaxe. E xa teríamos aí prácticamente a posición actual. Ben, e polo tanto, resumindo, ese puntiño vermello que indico aí sería a posición das rochas que teníamos en boa parte da Mariña e vedes como ese puntiño viaxa dende unha posición equivalente a un antigo polo sur, foi viaxando hacia o norte, pasando polo Ecuador, cando se forma esa cordilleira de montañas, como vedes aquí na imaxe inferior esquerda, e na última xa a posición que temos na actualidade. Bueno, pois esa cordilleira que tantas referencias estou a facer, pois, sen dúbida, foi a que marcou un antes e un despois na xeoloxía de Galicia, incluso millóns de anos despois da súa formación. A esa cordilleira, os xeólogos a chamamos o oróxeno varisco.
esa cordilleira que agora non a podemos continuar no mapa porque está desmembrada en distintos continentes e temos pezas dela en distintos lugares. A maior peza delas, desa cordilleira, a temos na Península Ibérica, o que chamamos o macizo ibérico. Hai outras pezas en Centro Europa, outras no norte de África e outras pois na fachada este de Canadá e dos Estados Unidos. Esa gran peza que é o macizo ibérico, pois como era moi ampla e moi variada, pois os xeólogos se puxeron máis agora para poder definir distintas zonas por características que tiñan entre elas, non? Porque cada unha, pois, lóxicamente, tiña unha orixe diferente a outra. E entón se estableceron esas zonas que vedes aí. No caso da Mariña, pois, a pesar de ser, en comparación co resto dos kilómetros da costa da Península Ibérica, pois temos moitas destas zonas. Concretamente, temos casi 3. En realidade son 2 na zona da Mariña, pois se nos entendemos hacia a zona do Ortegal, pois serían 3, non? Aquí na imaxe, en morado, todo o que aparece, digamos, na Mariña oriental e un pouquiño da central sería prácticamente o que sería o que chamamos a zona Astur occidental leonesa. E despois a Mariña occidental pois sería xa o que chamamos a zona centroibérica. O sea que esas serían as dúas zonas dentro do macizo ibérico presentes na Mariña lucense. Coa idea un pouquiño de visualizar algunhas dos lugares destacados da Mariña, agora o que vou a presentarvos é o que chamamos un corte xeolóxico. Que é un corte xeolóxico? Bueno, pois, un corte xeolóxico é, por decirlo de alguna maneira, como se nós temos unha tarta, que sería a superficie do planeta, e a cortamos. E entón, é o que vemos, é o que interpretamos os xeólogos que habería en profundidade. Entón, agora o que vai aparecer na vosa pantalla, pois, é un pouco eso. Ese corte da parte inferior, esa tarta que cortamos da costa ou a parte da Mariña e iso que interpretamos os xeólogos que habería en profundidade. Esa liña negra sería onde está feito ese corte xeolóxico e na parte inferior, como digo, ese propiamente. Esa liña, a ver, aquí tedes unha liña branca no corte que representaría a superficie actual. É dicir, o que está por enriba desa liña branca sería o que os xeólogos entendemos que había, pero se erosionou co paso do tempo, e todo o que hai desa liña branca cara abaixo sería o que interpretamos os xeólogos que habería en profundidade. Non quere dicir que sexa exactamente así, pero baseándose nos datos que temos en superficie, entendemos que eso sería a estructura xeolóxica. E como vedes, hai unha serie aí de como ondulacións, como unhas estructuras chamativas, non? Lóxicamente, isto algún pode parecer e dice, bueno, pero por que sabedes que isto é exactamente así? Bueno, vou a poñervos unha pequena animación dun modelo en area, que é un clásico a nivel das explicacións de xeoloxía destes fenómenos, donde máis ou menos se vai visualizar iso. A ver se, de alguna maneira, non dá problemas na... Aí, moi ben. Bueno, se corta un pouquiño, porque tarda en cargar o que sería os datos, pero bueno. A medida que se vai, non se ve de continuo, tedes que perdoar, pero, bueno, máis ou menos vos facedes a idea do que se vai producindo. A medida que se van chocando, neste caso, dous continentes, pois as capas que estaban inicialmente en horizontal se empezan a dobrar e, lóxicamente, como o espacio disponible é cada vez menor, porque se está pechando algo, pois as cousas empezan a apilar. É o que chamamos os cabalgamentos. Son estruturas xeolóxicas, como esa que estades vendo aí, toda esa unidade superior se está desplazando sobre a unidade inferior. Entón, eso é a maneira que ten a natureza de ir apilando cousas cando o espacio pois, se ve reducido. E, lóxicamente, se ahora vemos un mapa xeolóxico de toda Galicia, que un mapa xeolóxico non deixa de ser unha representación con cores dos materiais que aparecen na superficie do planeta. E, como vedes, na zona da Mariña, pois, andamos bastante completos de cores, polo tanto, a variedade de materiais é bastante ampla, como veremos agora. Ben, tampouco me quero enrollar con cuestións de terminoloxía, pero sí algunhas pinceladas.
como vamos a falar de patrimonio xeolóxico da Mariña, ter claro o que significa patrimonio xeolóxico. E é, basicamente, un conjunto de recursos, como se indica aí nesa definición, que teñen un valor que, é dicir, é cuantificable. E iso é o que facemos, non? É cuantificar canto de importante dende o punto de vista científico, cultural e educativo ten ese lugar. E, de acordo a iso, pois, é unha maneira de poder optimizar no coñecemento dese recurso e a súa posta en valor, non? E iso, lóxicamente, axuda, como se indica aí, a coñecer máis sobre a orixe, a evolución, os procesos e todo o que é a evolución do noso planeta dende distintos puntos de vista. E outro dato importante a coñecer e que, lóxicamente, farei referencia ahora en adiante, é o tema dun lugar de interés xeolóxico, un LICS. Que é un lugar de interés xeolóxico? Bueno, pois, basicamente, o que se indica aí na definición que pois, é un punto ou un área que ten un carácter único ou representativo para unha serie de procesos, evolución ou orixen de características xeolóxicas de un lugar, de acordo? Entón, iso sería un pouco o que se menciona como tal. E moitos destes lugares de interés xeolóxico, a IUS, que é o organismo internacional que vela un pouco polo coñecemento xeolóxico do noso planeta, digamos así, en asociación coa UNESCO, no ano 95, estableceron a posibilidade de crear un proxecto, o Global Geosites, que son lugares de relevancia internacional, lugares de interés xeolóxico de relevancia internacional, é dicir, que teñen, digamos, un escalón máis sobre esa definición que vos poñía anteriormente. No caso de España, no 2011, pois había 144 lugares de interés xeolóxico, dos cales 16, geosites, lugares de interés xeolóxico internacional. LICS hai moitos máis. E 16 deses geosites, pois os temos en Galicia. E se nos vamos ao caso da Mariña, a pesar do escaso do territorio, porque ao final, en comparación co resto da Galicia, tampouco é unha superficie moi ampla, pois temos nada máis e nada menos que 5. Por lo tanto, non andamos nada mal de geosites na Mariña lucense. Por lo tanto, iso é xa pois, algo bastante revelador da importancia xeolóxica desta parte de Galicia. Bueno, neste mapa que está disponible de consulta para calquer persoa é do Inventario Español de Lugares de Interés Xeolóxico e, además, está actualizado o ano de 2019. El se mostran, pois, distintos lugares de interés xeolóxico, así como os Global Geosites. Bueno, ahora vou ir presentando, dado que a xeoloxía da Mariña, como digo, é moi variada, me vou ir centrando naqueles máis destacados. Hai máis, por suposto, que hai máis lugares de interese, pero hoxe, pois, porque había que escoller os principais, pois me centrarei en eles. Comezamos, pois, pola zona de Ribadeo. De feito, este é posiblemente o geosite máis recente que teñamos. Estableceuse a súa proposta creo que foi no 2019, e esa sería a súa superficie, que alberga prácticamente o que sería un monumento natural que chega máis ou menos ata a Praia de Esteiro e, en este caso, o Global Geosites se amplía ata a Praia dos Xuncos. Isto sería unha imaxe característica da costa esta da Mariña en Ribadeo, donde, bueno, vemos esos materiais que están dispostos como en capas, ¿no? Prácticamente en horizontal, como veis aquí, pero en realidade podemos pensar que os materiais son todos iguais, pero se vamos ao detalle, en realidade hai pequenas variacións. Ahora vamos a ver aquí, vou a marcar en amarelo o que serían os niveis en orixe areas, porque ao final aquí temos unha alternancia de capas de arenas e fangos, areas e fangos. Entón, o que estamos vendo é que os procesos xeolóxicos foron cambiando ao longo da historia. En uns momentos habería máis chegada de sedimento areoso, porque había máis enerxía, e outros momentos de máis tranquilidade, pois o que se acumulaba era fango. E de aí teríamos esa diferenciación de materiais. Iso condiciona moito despois
no aspecto que tería esta parte da Mariña Lucense. Por lo tanto, as súas rochas serían basicamente niveis de areas e fangos, augas compactadas, que dan lugar a unhas rochas que chamamos cuarcitas e lousas. Pero, sin dúbida, no caso das catedrais e os castros, o elemento xeolóxico máis chamativo son os seus famosos arcos. Aquí, o que está de saber é unha secuencia con 4 etapas que dá lugar á formación dos arcos, que é un modelo máis que coñecido, máis que estudado, e sabemos que isto é o proceso que sigue vivo na actualidade. A fase 1 sería a presencia dunha fractura, que sería esa liña que vedes aí, que está cortando os materiais, é un punto de debilidade onde a erosión do mar actuará de forma máis intensa e forma unha furna, que é o que vedes na imaxe 2. Despois, na 3, sería a formación dun túnel rochoso, é dicir, é un conducto que xa non ten só entrada, como é o caso da furna, sino que ten saída por outra parte do cantil. A seguinte etapa sería 4, que sería xa cando ese arco, ese túnel rochoso se vai facendo cada vez maior e se formaría o arco en sí. Pero non sempre a presencia dunha fractura vai dar lugar á formación dun arco, porque aquí, como tedes, na parte superior dereita, teríamos un entrante na costa donde non se chegou a formar un arco. Simplemente hai un entrante por unha erosión, unha zona máis débil, e entón se xenera un pasillo. Por lo tanto, non ter unha fractura, lóxicamente, vai dar un arco. Pero sí, todos os arcos pasaron por unha fractura. E na parte inferior dereita, o que vedes é unha intrusión delimitado con unha liña vermella de un corpo de rochas subvolcánicas. Son rochas de bueno, na imaxe non se ve demasiado ben, pero vos lo digo eu, son as rochas verdosas, moi densas, moi duras, e que están aí presentes nunha parte do litoral de Ribadeo e forman parte deste Global Geosites. E nada, fai escasamente un mes foi noticia pois que na Praia das Catedrais pois unha desas estructuras pois colapsou unha parte, non? Pero en realidade isto non é algo que pasara só neste ano, sino que pasou incluso fai uns poucos. Concretamente, no inverno, como indiquei, do 2013 ao 2014, na praia de Illas, pois, como vedes na comparativa de imaxes, pois un arco veuse abaixo e, lóxicamente, pois nos atestigua de que o fenómeno da evolución pois sigue presente nesta praia e seguirá no futuro, que é o que lle toca, porque a erosión é o que deu lugar aos arcos e será o mesmo que os faga desaparecer. E estas imaxes que vedes aquí son moito máis recentes, concretamente son deste mes, que me acheguei pois, a ver como se veu afectado ese colapso dunha parte dun deses arcos rochosos e aí vedes as consecuencias, non? O cambio é significativo e, baixo o meu punto de vista, estudiando un pouco o volumen e a posición dos materiais, esa imaxe clásica que temos na parte superior esquerda, pois seguramente tarde moito ou non chegamos nunca a volver a vela así, porque as toneladas de rocha e o tamaño que teñen vai poñer bastante difícil o mar Cantábrico a deixar unha praia tal e como tiñamos en orixe, pero ao final é a evolución natural. E neste litoral de Ribadeo, pois tamén temos os pregues en M, na zona de Piñeira, pois esa especie como de verme en rocha, que vemos aí perfectamente delimitado no cantil, pois, sen dúbida, tamén é algo destacado dentro deste litoral. Deixamos Ribadeo e nos achegamos xa ao litoral de Foz. Concretamente, nas inmediacións da praia de Areoura, pois temos algo realmente que é visible, aínda que non teñamos moita idea de xeoloxía. E que nesta praia, as rochas vistas na imaxe que hai á dereita son, non na parte inferior, porque está aí influído polo intermareal, pero na parte de enriba, como estou a sinalar por esa parte, as rochas son así de aspecto máis ben branco. Pola contra, as rochas que hai do outro lado da praia son escuras, non teñen nada que ver unhas con outras. Pois a presencia desa praia no medio non é casual. Polo medio desta praia pasa unha importante falla que limita eses dous materiais, as cuarcitas, como indicaba, eses colores máis brancos, e os xistos, que serían unhas rochas tamén metamórficas de aspecto escuro. E se lembramos aquel corte xeolóxico que
facía referencia anteriormente, esta estrutura, esta falla da areura, atoparíamoslo dentro do corte xeolóxico, aí onde está ese círculo negro intermitente. Por lo tanto, aí o que estaríamos vendo é que hai unha serie de materiais que se dispuxeron en riba dos outros. É dicir, os xistos viaxaron, por decir unha maneira, por enriba das cuarcitas e iso está aí presente. Lóxicamente, unha falla desta envergadura, porque é unha falla importante, deixou a súa pegada nas rochas. Lóxicamente, bueno, podemos ver esta rocha como unha máis, pero vamos a darlle un pouco de visión xeolóxica. E aí vemos como, a ver se mellora un poquinho a calidad de imaxe. Bueno, aí se forman unhas estruturas que chamamos logo estruturas SC, que son as liñas, esas amarelas e vermellas, que, como vedes, generan unhas ondulacións. Esas ondulacións, en combinación con esas estruturas, pois nos atestiguan os xeólogos pois que esa actividade tectónica pois foi reseñable, non? Bueno, esta é unha estrutura, lóxicamente, un pouco difícil de ver, sobre todo se non tes coñecemento xeolóxico, pero esta sí que é moito máis visible, non? Vemos aí un pregue, pero un pregue raro, no sentido de que está aplastado, E iso débese a esa actividade da falla que arrastrou os materiais e, de alguna maneira, tamén fixo un efecto de aplastamento, como vemos aí. Temos outros exemplos e isto é algo realmente de relevancia internacional. E é a presencia do que chamamos os pregues en vaina. De feito, eu, como facía na miña presentación referencia Toño, eu estudei en Salamanca e de Salamanca nos viñemos aquí a Areura para poder ver estes pregues. O sea que, para que os faides a idea de que realmente é algo xeolóxicamente destacado, este punto. Deixamos o litoral de Foz e nos achegamos a Burela. Burela tamén, sin dúbida, ten un rico patrimonio xeolóxico. Eses pregues tan espectaculares que hai no porto pesqueiro de Burela, pois, sin dúbida, como digo, sen entender moito de xeoloxía, te chama a atención como as rochas poden formar estruturas en forma de A, como inclinada, e esa A chamamos os xeólogos un antiforme. E estos son estruturas formadas nese gran choque de continentes de fai 350 millóns de anos que comentaba anteriormente. E moi próximo a onde estaba tomada esa imaxe anterior, na zona do Perdouro, atopamos o seguinte. Aí podemos marcar esa liña amarela porque os materiais que hai para a parte inferior e a parte superior desa liña claramente teñen unha disposición diferente. Os da parte superior están horizontais e os da parte inferior están totalmente dobrados. E esa liña amarela é o que chamamos os xeólogos unha discordancia, é dicir, é un momento no cal se produce unha erosión e falta información. É dicir, hai un tempo xeolóxico no que non se forman rochas e, polo tanto, só hai desgaste e se acumulan eses materiais, que serían, neste caso, cantos rodados, areas, que se dispoñen en riba das cuarcitas, que é o material que estaría na parte inferior. Sen dúbida, tamén, dentro da... Perdón, que me saltei unha. A ver se a recupero. Aí. Ahora vai sair, que vai un poquinho de retardo. Aí. O famoso diaclasado ortogonal. Ou, claro, con este nome, lóxicamente, a xente non vai a lembrar tal palabra, non? Entón, sempre lles digo, a tableta de chocolate. Pois agora todo o mundo en Burela ali saben onde está a tableta de chocolate e, bueno, pois lles ensino que é unha forma moi curiosa que tivo a natureza de desgastar, en este caso, granitos a partir de fracturas, que son puntos de debilidade e, pois eso, fruto da casualidade, pois esas fracturas estaban a 90 grados unhas e esa especie de tableta de chocolate, como se ve aí. E tamén, sen dúbida, en Burela, o destacado é a formación destas estruturas de desgaste en rochas graníticas, como son as pías na parte superior, que son unha especie como de cubetas, onde se acumula auga e se produce unha reacción química cos minerais do granito e o desgasta. E parte desa auga, pois, se ve desaguada a través dunhas acanaladuras, que serían esas canles que vedes aí nas imaxes, e, sen dúbida, isto é algo realmente chamativo dentro do Geosite de Burela.
E, sen dúbida, tamén, e sobre todo nos últimos meses, está dando moito que falar o famoso bufadoiro de Burela. O bufadoiro é unha estructura que se forma normalmente en rochas diferentes, como son as calcáreas. Bueno, aí o vídeo, xa que, bueno, por tema da conexión, non ten moita fluidez, pero, bueno, máis ou menos se adiviña donde vai saindo auga, non? É unha especie como de geyser. En realidade, eso se debe a unha presencia de unha fractura a través da cal a auga do mar vai desgastando e busca un punto maior debilidade, unha especie como de pequeno furadiño por onde sai disparado todo o aire xunto ca auga que o mar empuxa dende a parte inferior. E realmente un bufadoiro en rochas graníticas é algo realmente relevante e, de feito, no Concello de Burela fixeron a proposta, van facer a proposta á Xunta de Galicia para considerar este bufadoiro como monumento natural. E, sen dúbida, o merece. En Burela tamén, quen non coñece, pois estes arcos rochosos tan espectaculares no que chaman a Igrexa de Coeda, desenvoltos a partir dunha erosión de matriz moi fráxiles, aínda que duros, como é o caso do Seixo, e o paso do tempo pois fixo o resto. Deixamos por un momentiño o que sería a costa e nos vamos cara ao interior. Ahora nos vamos a chegar á zona de Río Torto e da Ponte Nova. Que temos aquí como destacado? Bueno, pois nesta parte inferior da Mariña, donde os afloramentos non son demasiado bons por cuestión de vegetación, que está todo moi tapizado, atopamos, sen dúbida, algo que na maior parte de Galicia é moi difícil ver, que son fósiles. De feito, nas xeorrutas, moita xente me pregunta, bueno, en esta rocha pode atopar fósiles? E a maior parte das cosas ten que dicir que eses fósiles que houbo, que dende logo que os houbo, pois quedaron cocidos porque ese calor e esa presión que xenerou ese choque entre continentes borrou calquer pegada de vida que existira, non? Pero, ás veces, hai sitios en Galicia onde esas condicións pois non chegaron a ser moi intensas e, en consecuencia, pois os fósiles están presentes. Na imaxe da... A ver, vou asinalárvolo aí. E nesta imaxe da parte superior esquerda, aí tedes esas liñas brancas, son fósiles de graptolites. Graptolites que é unha reconstrucción do que sería, o vedes na parte da dereita, sería unha especie de recreación de como sería ese ambiente no que vivían. Eran os organismos mariños, eran animais que vivían, pois eso, flotando nas augas de aqueles mares profundos do Ordovícico, tamén do Silúrico, e o que vedes na parte inferior, pois serían esas pegadas que quedaron deses organismos e que están presentes nesta parte da Mariña. Pero non só graptolites, sino que, bueno, a mellor son descoñecidos para moitos, para moitas, pero, sen dúbida, algo que sí máis coñecidos son os trilobites. Temos na parte inferior dereita, hai unha recreación do que son os graptolites, os trilobites, perdón, que serían, pois, os fósiles dos cales, por exemplo, procederían os bichobola, non? Que son uns artrópodos semellantes que se enroscarían cando se vían ameazados, aínda que estes, lóxicamente, eran mariños. E que podemos ver nesta zona da Mariña? Bueno, pois podemos ver esas liñas que vedes por aí, que serían as trazas deixadas por eses trilobites cando pasaban polo sedimento. Normalmente soe ser sedimento fangoso ou areoso. E esas serían as marcas deixadas. Ás veces, incluso, como esta imaxe, na parte superior dereita, vemos incluso as marcas das patiñas que deixaban os trilobites sobre o sedimento. Pois estas crucianas, que como se chama a estos ignofósiles, as marcas, e como se deixamos nos a nosa pegada no fango, e millóns de anos despois atopa alguén. Pois isto é o mesmo, pero de organismos que existían pois naquel momento da historia xeolóxica da Mariña. Volvemos de novo por un momento á costa, na zona de Barreiros. En Barreiros, cando un visita o seu litoral, de repente se atopa con este corpo enorme e branco que corta todo o cantil dun extremo a outro. Que é iso? Bueno, pois iso é unha intrusión dunha rocha magmática a través dos sedimentos
xa de aquel momento xa totalmente consolidados como tal, e ese magma pois, se vai arrefriando lentamente, pero próximo á superficie. De feito, se pensa que estas rochas se forman ou se arrefrían, mellor dito, aproximadamente entre os 5 e os 8 kilómetros de profundidade. E, sen dúbida, que é algo realmente chamativo. Se chaman aplitas. A veces, incluso, podemos combinar estas aplitas con presencia de pregues. Neste caso, un pregue totalmente deitado, é dicir, a estrutura xeolóxica no seu pregamento despois se veu inclinada porque a forza continuaba e, ao final, esa estrutura pois, é o que está aí presente. E, ás veces, bueno, no medio da area, pois, sobre todo nos meses de inverno, atopamos con unhas manchas así negras que pensamos que pode ser terra ou incluso contaminación. Pero si collemos unha pequena mostra e a miramos ao lupa, bueno, o espectáculo de cor pois é brutal. E o que vedes aquí é un conxunto de grans de distintos minerais, que chamamos minerais moi resistentes, o sea, minerais, digámoslo así, moi resistentes ao desgaste tanto físico e químico e se acumulan no que chamamos as áreas negras. E, bueno, son realmente algo realmente chamativo, ¿no? Tamén. Voltamos de novo ao interior e na zona de Alfoz, de forma recente, fai cousa de un ano, tiven a gran sorte de atoparme con este espectáculo xeolóxico que non se ve todos os días. Isto que temos aquí o que se chama un granito orbicular. Home, visto así, un pode pensar que son como uma especie como de ovos, ¿no? Bueno, en realidade é un tipo de granitos que se forman en unhas condicións moi especiais e que incluso a día de hoxe son moitas delas un misterio todavía, como se forman desa maneira, pero, sen dúbida, sabemos que está representado, alo menos en distintos continentes do planeta, pero estamos falando dunha dúcia de lugares, como moito. O sea que o que temos aquí é algo realmente espectacular. Volvemos de novo á costa e nos achegamos á zona de Xove, donde están recentemente coñecidos co nome dos cantís de papel. En Punta Morás, pois atopamos unhas formas graníticas espectaculares. Esta especie de xigante vigilando a nosa costa realmente chama a atención como poden chegar a formarse unhas estruturas de unhas formas tan curiosas, non? Ou a que vedes na parte superior dereita, que sería unha cachola, non? Eses tafonis, que como técnicamente se lles coñece, que son formas que se desenvolven nas rochas graníticas como consecuencia da súa erosión polos agentes atmosféricos, especialmente a auga, o salseiro mariño, que actúa, evidentemente, moito nesta parte da costa. E, sen dúbida, estas son unhas formas realmente chamativas. Mantemos a nosa presencia no mesmo concello, no concello de Xove, pero nos vamos a chegar á zona de Esteiro. E ali temos algo que chama a atención, sobre todo, por o contraste de cores e de materiais. Por unha banda, temos unhas rochas moi negras, parece casi carbón, que son o que chamamos as rochas ultramáficas. Unhas rochas moi negras. Son unhas rochas formadas por cristais de olivino e que son propios de zonas moi profundas do planeta. Aínda que sabemos que estas rochas se formarían non a moita profundidade, pero sí nunhas condicións diferentes ás que se poden formar as rochas parecidas ás que pode aparecer en outra parte desta zona do concello de Xove. Tamén atopamos neste mesmo punto as pegmatitas, que son unhas rochas que cortan en forma de liñas, como vedes aquí, se caracterizan porque teñen os cristais moi grandes, en ocasións hasta un cristal pode pesar varias toneladas de peso, e estes cristais, pois, lóxicamente, creceron moito porque a velocidade de enfriamento do magma foi moi lenta e eso, entre outras cousas, axudou en gran medida a que se formaran eses cristais tan grandes. E se isto fora pouco, neste mesmo lugar, atopamos algo que é realmente escaso a nivel de Galicia, que é un escar. Na imaxes, máis ou menos, se ve unhas manchas aí vermellas, unhas zonas verdosas. Bueno, pois isto, en orixe, eran antigos arrecifes, aínda que naquel momento da historia do planeta os arrecifes non existían como tal, porque a vida era moi primitiva, e a presencia desas rochas graníticas e esas ultramáficas que indicaba antes, reaccionou con elas e produciu
esta rocha que chamamos o escar, que non deixa de ser, pois eso, como unha rocha cocida, pero de orixe calcáreo. Bueno, pois, atopar estas rochas por separado xa, bueno, pode chegar a ser relativamente salientable. Pero es que resulta que aquí en Esteiro temos as tres no mesmo punto. Aí estedes marcadas a ubicación desas tres rochas. Por que tan destacado este lugar? Bueno, pois porque a día de hoxe non se coñece. Non, perdón, que me pasei. Perdoade. A ver se volvemos para atrás. Aí. É un lugar único no continente europeo. Non se coñece a día de hoxe no continente europeo ningún lugar onde esas tres rochas podan estar conxuntas. E iso non é o lóxicamente único salientable, senón que as rochas reaccionan entre elas. E claro, se temos tres rochas xa de por sí raras, se están xuntas, pois os procesos xeolóxicos e as reaccións que se producen son realmente espectaculares. E voltamos ao interior e nos quedamos agora na zona de Ourol. E en Ourol, pois, temos pois algo tan reseñable como isto. As rochas, a día de hoxe, mentre non se demostra o contrario, porque a ciencia evoluciona e a mellor mañán se obtén un dato diferente e desbancan do top a estas rochas, que a día de hoxe están consideradas como as máis antigas de Galicia e serían as que viron nacer Galicia, que, como vos dicía, andarían alrededor dos 580 millóns de anos aproximadamente. E, sobre todo, o máis chamativo desta rocha é a súa especie de como de fluidez. Vemos esas ondulacións que nos indicarían que estas rochas tiñan unha certa plasticidade. Entendámoslo así como que as rochas tiñan un calor suficiente para que se comportaran como se fose unha tableta de chocolate que deixamos ao sol e se comporta de unha maneira moito máis plástica, non? Pois eso, as migmatitas, que como se lles coñece, son as que atopamos neste concello interior da Mariña. Pero non, se iso fora pouco, nos botamos unha ollada á paisaxe de Ourol e nos atopamos este val, que de primeiras non tería por que chamarnos a atención. Pero claro, se nos baixamos a donde pasa o rego de auga que está na base deste val, o chamativo é que é un pequeno rego, é dicir, non é o Landro, non é o Masma, non é un gran río, é un pequeno regato, sen máis. E entón a pregunta que se fai é, como un pequeno regato é capaz de labrar semexante val? Pois, lóxicamente, o val precisaba da axuda, e a axuda ya deu alguén. E ese alguén foi esa liña que estou a marcar aí, que é a falla de Viveiro. Unha falla que, sen dúbida, é, e como veremos agora, das máis importantes que temos no noroeste peninsular. E a súa actividade, no seu momento, foi moi, moi intensa. De feito, as dúas rochas que caían polos dous lados da falla de Viveiro son rochas que os xeólogos as entendemos como formadas en ambientes moi diferentes. Tan diferentes que indicaría que entre unhas e outras habería un desplazamento na vertical de aproximadamente 10 kilómetros. É dicir, entre a migmatita e a lousa, que serían as rochas que temos aquí, habería un salto na falla, un desplazamento na vertical de aproximadamente, o que vos digo, uns 10 kilómetros. Unha verdadeira animalada. O sea, estamos falando de unha falla dunha actividade enorme. E voltando ao noso corte xeolóxico, pois aí teríades onde estaría representada a falla de Viveiro, que, sen dúbida, é un gran accidente xeolóxico no noroeste peninsular. Pero, lóxicamente, ese val non é única representación da falla de Viveiro, sino que a ría de Viveiro é claramente está condicionada pola presencia da falla de Viveiro. É dicir, se non chega a ver a falla de Viveiro, vos podo garantir que a ría non existiría como tal. E, de feito, a súa morfoloxía está condicionada por esta estructura xeolóxica. E unha falla que podemos agora ver nun mapiña. En vermello sería a traza da falla de Viveiro, que se estende dende este concello da Mariña ata aproximadamente a Serra do Courel. Por lo tanto, estaríamos falando de 145 kilómetros de longitude, case nada. Pero tamén sabemos os xeólogos que de forma discontinua reaparece noutro punto máis ao sur, concretamente na zona do Bolo, en forma de outra falla, que se denomina falla de Chandoiro, que ten aproximadamente uns 60 kilómetros. Pero es que a falla de Viveiro tamén sabemos,
por sísmica mariña se estende pola plataforma continental. En consecuencia, a falla Viveiro, no conxunto, utilizando tamén como extensión a falla de Chandoiro, tería pois algo máis de 250 kilómetros de longitude. O sea, que estamos falando de unha falla realmente moi destacada no noreste peninsular. Sen dúbida, nos achegamos tamén á zona do Vicedo para ver un pouquiño que patrimonio xeolóxico teñen nesta parte. Pois ali, sen dúbida, ten un nome propio, o patrimonio xeolóxico, é a formación Ollo de Sapo. Unha denominación que se lle coñece así na comunidade científica, con esa denominación galega, 100%, e iso debémoslo ao ilustre xeoquímico Isidro Parga Pondal, que foi o que potenciou o uso desa terminoloxía na comunidade científica. E por que se lle chama así? Bueno, porque, se vos fixades, na imaxe da parte superior esquerda, a rocha ten como unha especie como de glándulas, non? Como unha especie de ollos. Bueno, pois eso é un pouco o que fai referencia a esa denominación. Pero tamén sabemos, como na imaxe que tedes na parte inferior dereita, que, non sei se chegades a vela nos vosos monitores, ten uns cristais de un lixeiro tono gris azulado. E iso sabemos que é o que fai diferente a formación do ollo de sapo e dai o nome como tal. Si iso xa de por sí é algo chamativo, estar falando de unha rocha con este aspecto, ou é máis a súa orixe. Estamos falando dunha formación volcánica, é dicir, aí tedes na parte superior dereita unha reconstrucción dese magma moi viscoso, tiña moita dificultade para fluir, entonces iba acumulando, como fuese mel, non? Que non ten facilidade para moverse e se iba acumulando. Sabemos que esa formación, a formación ollo de sapo, non se restrinxe lóxicamente só ao Vicedo, sino que se estende de forma máis ou menos continua ata Guadalajara, pasando por embaixo das arxilas da meseta. Estamos falando de máis de 600 kilómetros de longitude dunha aliñación de volcáns. Por lo tanto, sen dúbida, estamos falando de un elemento xeolóxico destacado na historia da Mariña lucense. Pero tamén, esta parte da Mariña non só tiña rochas puramente volcánicas, sino que tamén tiñan acumulacións de sedimentos. Aí tedes unha secuencia preciosa de bandas brancas e escuras de fangos de diferente composición que se foron finamente desenvolvendo e acumulando nese antigo fondo mariño, seguramente moi, moi profundo. E asociadas estas rochas e estes sedimentos mariños, hai importantes mineralizacións de ferro, como as que atestiguan estas cores por oxidación, que vedes na parte da dereita, e que na zona da Silvarosa pois tiveron a súa maior representación, aínda que tamén sabemos que noutra parte da Mariña, como na zona da Ponte Nova, tamén os depósitos de ferro foron moi destacados a nivel da economía deste territorio. Pero, bueno, agora hai que falar de algo non tan bonito, que é o tema de a conservación do noso patrimonio. E, por desgracia, hai que falar de exemplos, de algúns dos que acabo de comentar, que non están sendo ben parados últimamente. Na parte superior, esas dúas imaxes fan referencia á zona de Burela. Na zona de Burela, como consecuencia da obra da circunvalación do Porto, pois se veu afectado de unha forma salientable o seu geosite. Bueno, ao final, por denuncias que se presentaron, ao final se conseguiu que a afección fose menor do que eles inicialmente tiñan pensado e tamén o Concello de Burela, para, de alguna maneira, facer mostra do seu interese polo seu patrimonio, foi capaz tamén de retirar un vertedoiro que había de Portos de Galicia en riba dun destes pregues e, lóxicamente, pois, eso fomos capaces de melloralo, pero sí que estaremos pendentes como evoluciona, porque normalmente cando hai lugares deste tipo en zonas urbanas, pois as afeccións en xeral soen ser máis intensas, non? E na parte inferior, pois, bueno, que vou a contar que moitos e moitas dos que estades a escoitar esta conferencia non saibades da Praia das Catedrais. O modelo de xestión, que, baixo o meu punto de vista, é todavía moi mellorable, polo menos non vemos imaxes como a da inferior, que eso produciuse previamente a esta regulación, aínda que, baixo o meu punto de vista, insisto, todavía non é o modelo axeitado para un espazo natural como este e, sobre todo, para a súa fragilidade. E aí temos, na imaxe da dereita,
pois esas pegadas e esa acumulación de rochas que de estas modas que un non chega a entender, pois, lóxicamente, afectan de forma moi seria a conservación do noso patrimonio xeolóxico. Pero para, lóxicamente, que isto non repercuta en outros lugares dos que acabo de mencionar, pois existen plans de protección e conservación do noso patrimonio xeolóxico. Dende o IGME, o Instituto Xeolóxico e Mineiro de España, que é o organismo responsable no noso territorio de velar polo noso patrimonio, pois está a elaborar eses inventarios para saber cales son eses puntos destacados e, lóxicamente, ter medidas legais para poder actuar cando se produzca un dano sobre algún destes patrimonios. E, lóxicamente, o proxecto Global Geosites, pois, lóxicamente, tamén, pero xa de un punto de vista máis internacional. Os xeoparques, por exemplo, tamén son figuras que axudan en gran medida a conservación do noso patrimonio xeolóxico. Como iniciativa, e desto é un pouco tamén, quero dalo a coñecer porque posiblemente moitas e moitos do que están a escoitar descoñecen isto do que vou a falar e que o noso patrimonio xeolóxico pode ser coidado de forma voluntaria por padriños que queren velar pola súa conservación. Sen dúbida, no caso da Mariña, leveime gratas sorpresas porque moitos destes lugares que están inventariados e que podedes consultar no inventario español de lugares de interés xeolóxico, vedes, como marco aí na imaxe, en círculo vermello, da que se ve pequeno, seguramente non elexible, nas pantallas, aí pon apadrina este LIG. É dicir, se aí vos pinchades, tedes a posibilidade de contribuir de forma voluntaria á conservación, á vigilancia de ese lugar de calquer dano e afección. E a verdade é que é unha iniciativa moi boa e que está tendo moi boa acollida. Como dicía, para mí foi unha grata sorpresa ver que moitos destes leaks que presentei para que foran lugares de interés xeolóxico, moitas das persoas eran persoas que eran asiduas das xeorrutas. É dicir, ao final, as persoas que están a ollar o patrimonio xeolóxico in situ, pois despois víanse con gañas e con ilusión de poder velar pola conservación destes lugares. O sea, que dende aquí fago un chamamento a que moitas dos que me estades a escoitar vos animedes a padrinar algún lugar, non só da Mariña, sino que tamén hai outras propostas en Galicia e que podades velar pola súa conservación e pola súa integridade. E, dende logo, é algo que paga a pena. E outras iniciativas, e xa prácticamente con isto remato, e outras iniciativas, sen dúbida, que axudan a que a sociedade teña unha maior conciencia do patrimonio xeolóxico porque parece que nos últimos tempos, por distintas actuacións e iniciativas, está a cambiar, pero sí que é verdade que o patrimonio xeolóxico ata agora era algo que tiñamos totalmente esquecido e, sen dúbida, é a historia do noso planeta e non hai nada máis bonito que poder ler nas rochas e poder saber o que nos contan e o que pasou, por exemplo, aquí na Mariña fai millóns de anos e con iso poder saber algo máis sobre ela. Os xeolodías, sen dúbida, e que siguen actuando como ferramenta básica na divulgación do noso patrimonio xeolóxico e da xeoloxía, das xeorrutas dos distintos concellos que se están animando e a verdade é que as experiencias que se están a obter en concellos como Burela, como Ribadeo, realmente é algo espectacular e realmente os concellos están encantados e dende aquí é de agradecer pois que dispoñan, teña boa disposición para que o patrimonio xeolóxico teña cabida, pois, moitas veces na oferta turística destes concellos. E tamén proxectos que a veces con fondos europeos, como foi un proxecto espectacular e que con resultados brillantes, como foi o proxecto de Entre Arcos e Cantís, que os que tedes interés todavía na rede podedes atopar información sobre el, sobre o patrimonio que se inventariou, e a verdade é que os tres concellos implicados, que foron 2 da Mariña e un da zona do Ortegal, foron Ribadeo, Burela e Cedeira, pois, sen dúbida, foi unha experiencia moi, moi positiva para todos e eu creo que é algo que deberíamos repetir. E, lóxicamente, dende esta asociación Mariña Patrimonio, tamén, ano tras ano, tamén aposta polo patrimonio xeolóxico para dar a coñecer pois, a riqueza desta parte de Galicia que é a Mariña e, sen dúbida, tamén é algo de agradecer.
E pola miña parte, no que a presentación nada máis, espero que vos gustara, que vos resultara interesante e que máis ou menos puiderades sacar algúns conceptos de algunhas das cousas que acabo de comentar. Nada, paso a palabra a Toño para o tema das preguntas. Bueno, bárbaro. Eu creo que chamame a atención que, bueno, todos os que fixemos rutas contigo, pois disfrútase moito porque estás ali in situ, nas praias, sobre as rochas, e o directo gana moito. Pero, para compensar un pouquiño que é eso que nos falta, hai que dicir que isto engaña a nivel gráfico un montón, porque as aportacións de imaxes pois son fantásticas. Bueno, por aquí hai algúns comentarios, algunhas preguntas xa desde o principio. Antonio, por exemplo, Antonio García Palmeiro, pois fai este comentario sobre o Valadouro. Bueno, a ver, o que temos en Ferreira, máis que sí que reciben o nome de domos, pero non terían unha orixe volcánica, é dicir, serían formas graníticas que se forman por procesos de erosión en zonas onde o granito está pouco fracturado. Entonces, se forman as estruturas dómicas, unhas estruturas, lóxicamente, máis resistentes e por eso son unha especie como de dedos, non? Como brazos que saen do interior da terra, pero en realidade non é tanto unha orixe volcánica, sino que estaría máis en relación cun proceso de erosión que actuaría sobre as rochas graníticas. Por lo tanto, aquí non teríamos un xogo para poder, como eso, comparar con outros lugares volcánicos do planeta, porque a súa orixe non ten nada que ver. Ajá. Ben, pregúntanos, Karina, tamén a modo de resumen, porque ao mellor cales serían finalmente esos 5 xeosites da Mariña, porque me parece que ti falaches de máis sitios que eses 5, non? Exactamente. Os primeiros, se quizás eso a mellor tiña que velo nomeado, efectivamente. Ao principio comecei cos geosites, porque eran os máis relevantes, e pois xa me metín cos lugares de interés xeolóxico. Pero con respecto ao que pregunta Karina, os 5 geosites serían, por unha banda, o de Ribadeo, o da zona das catedrais e os castros, sería despois, en realidad está como separado en dúas zonas, pero sería o litoral comprendido entre Foz e Areura, que serían, xa o digo, estos serían 2 máis. Despois teríamos o de Burela e o último, se non recordo mal, estaría na zona de Barreiros. Entón, esos serían basicamente os 5 geosites. Bueno, pois por aquí preguntas, moitas máis non hai. O que si hai comentarios de felicitación, de manifestar o ben que estuvo a charla e creo que nada máis. Espero que non se me escape ningún. Aparte dos que houve ao principio por culpa do meu erro. Ese sí que houve uns cuantos. Bueno, cousas do directo, é o que ten. Cousas do directo, da falta de profesionalidade. Bueno, a ver, aquí hai unha intervención final, espera a ver si... Sí, hai unha intervención larga que che poño para que poidamos ler, que casi non nos deixa verte. Xa, son consciente, especialmente da segunda pregunta que me fai, non? Sí, evidentemente, no caso de Burela, ese lugar se pode apadriñar, se pode velar pola súa conservación. Como é posible que se vai a montar unha depuradora nun punto onde está a unión entre o granito e a zona da rasa? Bueno, esa pregunta, a verdade é que non me corresponde a min. A verdade é que eu, dende o punto de vista xeolóxico, entendo de que non ten sentido. E, ademais, como xa dicía un pouco na presentación, o problema que teñen aqueles lugares que están en zonas urbanas é que a afección que poden sufrir é moito maior.
porque, claro, as cidades medran, a urbanización dos núcleos urbáns é moi forte e, claro, eu sí que fixen a consulta no Concello se non había posibilidade de unha ubicación diferente e, ao parecer, pois non é posible por cuestións do que é a rede de saneamento, tal e como está establecida agora mesmo na cidade de Burela. Entón, ao parecer, ese é o gran lastre que impediría buscar unha ubicación alternativa. Pero, sin dúbida, que non sería o lugar para instalar esa EDAR. Ben, aquí temos outra cuestión que nos plantexa Sil. Exactamente, sí. Os bufadoiros, como dicía, son habituais en rochas calcáreas por unha sinxela razón. As rochas calcáreas, en combinación con auga, en unhas condicións especiais, son rochas que se disolven. Entón, as calcáreas son rochas que con frecuencia están fracturadas, entón esas augas se van adentrando sobre as zonas de fractura e, lóxicamente, axudan, non?, a formación de estructuras en forma de tubos por onde esa auga se pode colar e se estamos en zona mariña, dende embaixo, ou a auga do mar fai a inversa e entón é máis fácil que se produzcan os bufadoiros. Pero en rochas graníticas é algo realmente difícil. De feito, botando así un pouco man de lugares onde este eso representado prácticamente non atopei. E a nivel da Península Ibérica, bueno, que zona granítica e en costa só temos prácticamente Galicia. Entonces, as posibilidades se reducen, non? Pero non me consta, por exemplo, na costa portuguesa, que é granítica, que tiñan bufadoiros, pero, xa digo, é un elemento realmente raro, porque ao final tens que conseguir que esa zona de fractura, o mar, a desgaste, pero que non a desgaste por completo, sino que deixe como un pequeno oco por onde se poda escapar a auga do mar cara arriba. E iso é realmente difícil. Fácil é nunha rocha calcárea polo que expliquei, pola disolución. É moi concreto, moi selectivo, pero no caso dunha rocha granítica non, porque aí non hai disolución. É un proceso puramente mecánico. Bueno, pois non sei se hai algunha cuestión máis por aquí. De momento non sai ningún comentario máis, salvo un montón deles de agradecemento que agradecemos pola nosa parte tamén, Por supuesto. Sí, dende logo. Eu agradezo. Non chos vou a transmitir todos porque serían moitísimos, de verdad que sí. Pois agradezo a todo o mundo e que estiveran aquí pendentes desta charla e de escoitarse, claro que sí. Agradecido. Espera, que ainda hai outro, de última hora. Isto a xente anímase ao final. Non, está ben, está ben. Dídenos Claudio. Bueno, sen dúbida, habería exponencial a evolución, sen dúbida. Polo que dicía en algún momento da presentación. Eu lembro de cando empecé co tema da miña divulgación da xeoloxía, non era xeólogo aínda, era estudante de instituto, e simplemente a miña paixón pola xeoloxía e de forma un pouco autodidacta, pois empecé a bucear no mundo da xeoloxía, da cal me enganchei desta maneira, non? E a verdade é que naquel momento eran poucos os seguidores ou poucos os organismos ou asociacións que mostraban interese por isto da xeoloxía. Pero de verdade que a evolución está sendo brutal e a verdade que, polo menos nos meses de verán, que, lóxicamente, cando hai máis actividade, a veces me vexo totalmente desbordado da gran cantidade de ofertas que recibo para poder dar a coñecer o patrimonio xeolóxico. E tamén teño que dicir que están nacendo de outros colegas, do cal me alegro, que están dando a coñecer o patrimonio xeolóxico de outras partes porque, ao final, o territorio é moi amplo e, lóxicamente, hai moito que contar do noso territorio. E estou vendo que cada vez hai máis persoas que se animan a que a xeoloxía se integre no seu discurso, que a veces está combinado con outras disciplinas, e a nivel de concellos, a verdade é que vexo que realmente hai un interese e hai unha implicación
E, sobre todo, o que dicía antes, si todo isto non só sirve para coñecer a xeoloxía, sino para que a xente tome maior conciencia do importante que é conservar o noso patrimonio xeolóxico, sen dúbida que se ese objetivo se cumpre, eu xa estou máis que satisfeito. E co tema do apadrinamento dos lugares de interés xeolóxico, o co tema dos xeolodías, o sea, son, son resultado desta labor que sen dúbida estou moi orgulloso de facer, que gustaríame seguir continuando, porque realmente a xente tamén se brinda a moverse e a coñecer e a descubrir máis sobre este apaixonante mundo da xeoloxía. Bueno, parece que se anima máis aquí a xente. Pues, temos a Miguel Osada, que ainda non hai moito, estivo tamén aquí contándonos cousas, un comentario traslado. Sí, é verdade que parece que a Mariña ano tras ano tamén está aumentando, non, a súa promoción turística no territorio e a presión sí que é verdade que parece que é maior. Bueno, eu creo que o exemplo das catedrais é un pouco o que habería que utilizar, non? Más que nada porque é un punto xa que leva anos e estamos vendo a súa evolución. Lóxicamente, os lugares se teñen que dar a coñecer, a xente ten dereito a disfrutalos, pero creo que hai que facelo de un xeito ordeado. E entón, eso que comentas desa xestión, sin dúbida, é fundamental, porque ao final, ás veces, vamos en masa, non? A visitar e hai unha foto, hai un comentario, hai unha reportaxe e todo o mundo quere ir a ese lugar, non? Fociño do Porco, Banco de Loiva. Veremos se no tempo se convirte en nova Praia das Catedrais, pero, dende logo, parece un pouco que sí. Ainda que, bueno, me consta que no Concello de Vicedo este ano fixeron, bueno, tamén, lóxicamente, o tema da COVID, pois, axudou, por chamarlo de alguma maneira, a que a cousa pudiese xestionarse de maneira diferente, no sentido de que fixeron quendas de visitas, e sí que a mellor eso é un pouco o modelo o que hai que seguir. Eu, por exemplo, no caso das catedrais sempre defendín o feito de que o espazo habería que visitalo camiñando e non dende a pé de praia como facemos agora, sino que por xusto, por onde a Nacional, onde están os Irmandiños, por exemplo, ali na Rotonda, eu creo que ali habería que facer un aparcadoiro, un centro de interpretación e a visita posiblemente facela guiada, non facela libre, por seguridade e por conservación do monumento natural. Máis que nada porque hai certos lugares no planeta que non van a resistir unha presión turística da envergadura que estamos a ollar. Eu vin exemplos en outros lugares do mundo, nos Estados Unidos, donde sí recoñezo de que tiña unhas perspectivas maiores de que o iban a ter ben xestionado e se me vou ao Gran Cañón, que así foi, había miradoiros que estaban cheios de lixo e había sendeiros diferentes do principal. Entón, quere dicir, os lugares, independentemente de onde nos movamos, se están vendo afectados por este turismo masivo e temos que empezar a cambiar. Porque non hai que só pensar que o turismo de masas é o único que deixa riqueza. Hai outro turismo, que é o turismo de calidade, un turismo selectivo, un turismo controlado, que tamén deixa riqueza. E posiblemente vai ter a un medio e longo prazo unha repercusión máis positiva sobre o territorio. Non temos que pensar sempre en números, que por desgracia o que pesan moitas administracións. Pensamos en números, en récord, e esta non máis, e esta non máis. Non, o que temos que pensar é unha xestión sostible. O turismo, bueno, penso que é posible a sostibilidade no turismo, pero é certo que a liña é moi frágil e cando se rompa esa liña, lóxicamente é difícil volver a ela. E a veces hai monumentos naturais que son irrecuperables. Non é como se hai unha estrada que
ten uns baches e botaslle un novo pavimento xa está, non. Hai lugares onde o que perdas xa é irrecuperable. Entón, creo que temos que tomar maior conciencia do importante que é xestionar. Por lo tanto, a resposta rotunda é que sí, hai que mirar por un modelo de xestión máis sostible do noso territorio. Temos aquí unha pregunta de Vidal tamén. Moita competencia vai ser, non? Bueno, desto falei con Vidal. Falarei, bueno, vou unhas pinceladas, tampouco me vou enrollar co tema dos xeoparques. Os xeoparques son figuras auspiciadas pola UNESCO. Bueno, xa incluso xa ahora pasaron de nivel, xa non son só auspiciadas, sino que xa son figuras UNESCO. Podo dicir, a miña percepción, estando máis involucrado nun xeoparque como nun proxecto de xeoparque, que parece que hai unha moda ahora dos xeoparques. E iso dame medo. Dame medo. Porque parece que en algúns lugares, e hai exemplos, en Portugal, sin ir máis lonxe, donde hai un xeoparque que se está convertindo en un parque temático, un parque casi de atraccións, con unha pasarela colgante sobre un espazo onde antes non había nada. Montaron uns pasadizos ao carón dun río de 14 kilómetros de madeira. Bueno, eu non entendo así como un turismo sostible iso. Entón, eu creo que no caso da Mariña, eu sería máis partidario de unha figura como parque xeolóxico, por unha sinxela razón. Porque a diferencia entre xeoparque e parque xeolóxico é que hai un organismo internacional, que é UNESCO, que de alguna maneira lle dá un maior recoñecemento. Pero eso non quere dicir que sexa menos importante. O bo que ten un parque xeolóxico, mas baixo o meu punto de vista, é que ti podes xestionar o teu xeito ese territorio. Non hai unhas liñas maestras, que, lóxicamente, son as que están establecidas para os xeoparques e podes leválas a cabo no teu territorio, aínda que non sea xeoparque. Entonces, no caso da Mariña, eu creo que sería interesante crear algo no conxunto, porque a variedade de materiais, os concellos creo que son receptivos, ou polo menos cos que traballei ata agora foron moi receptivos, e eu creo que chamalo Parque Xeolóxico da Mariña a mí me parece genial. E non é por cuestión de competencia porque podamos ou non ser en Ortegal xeoparque, sino porque eu creo que é unha figura que pode evolucionar. É dicir, pode ser inicialmente parque xeolóxico e despois optar a xeoparque. E tes máis probabilidades de ser xeoparque sendo inicialmente parque xeolóxico que si o faz, digamos, de forma directa, ¿no? Entonces, uns ten as súas cousas boas, outras cousas, digamos, menos positivas, pero eu creo que no caso da Mariña eu apostaría por un parque xeolóxico. Moi ben, pois creo que non hai de momento, salvo que surdan agora así de repente, máis comentarios en modo pregunta. E entón, pois, bueno, eu o que si che transmito é, como ti non estás vendo, pois estou seguro que estou representando a todos os que nos estuveron escoitando e a moita outra xente, si che digo que bueno, que gran parte dese éxito que está tendo a xeoloxía, polo menos nesta zona, se che debe a ti, porque fixeches un traballo moi grande e pateaches moito e pasaches moitos sacrificios durante estes últimos anos. Así que o noso agradecemento non só como Mariña Patrimonio, sino como cidadáns e como persoas, sin máis. Pois, sí. A verdad que moitas gracias por ese recoñecemento. A verdade que sí, que hai moito traballo de fondo, pero a verdade é que para min non hai maior agradecemento que ese seguimento, esas iniciativas que se van prolongando no tempo para que a xeoloxía siga aí na cresta da ola e realmente lle dé a coñecer a esta parte de Galicia como algo destacado. O sea que os meus agradecementos tamén. Bueno, pois nada, de paso tamén agradecerlle ao público a súa presencia en directo e que esperamos que, como vai quedar aí aínda moito tempo, pois a xente poida volver a ver esta presentación
que por suposto quitareille a parte inicial porque pido disculpas polos erros técnicos que era visto que os iba a ver. E moitas gracias. Así que despedímonos e hasta o ano que ven, que seguiremos de momento con este formato, porque isto vai para largo e que, ademais, pues, nos está gustando tamén. Ten as súas posibilidades. Moitas gracias e hasta a próxima. E feliz ano a todos. Feliz ano. Chao.